empecé coa escultura porque aquí en Pedornes se celebra todos os anos unha semana cultural, en noviembre. E veio un rapaz do Rosal, escultor en pedra, bueno, non sei se tamén traballa madeira, pero de pedra sei que sí, e veio a darnos unha exhibición facendo un busto de pedra, que, por certo, fixo moi ben. Pero eu sentínme cativo ao mirar que tiña que vir un da fora a Pedornes. Entonces empecé eu e ao ano seguinte xa puxería unha exposición de cousas, de pedra e madeira. Teño 76, fai 20, tiña 56 anos. Empecé a fer unhas cousas de pedra, xa con moita ilusión, despois xa pasei as raíces, fun vendendo, faíame falta, vendía. Agora, gracias a Dios, pois deixei de vender por eso. Teño unha pensión e teño moitos amigos. E valen máis casi os amigos que vender as cousas a cualquier precio. Entonces regalo aos amigos cousas. Ao contrario, os beneficios aí son cero. Iso máis ben o falamos antes, é unha tradición, xa veñen do meu, por exemplo, no meu caso, do meu bisabuelo, do meu pai e de min. Cando se mi eu xa non sei se iremos ou non. Pero, non, porque non, mira, vendes un potro, che pode 50 euros. Eu estou pagando seguro 400. Despois que te maten, que tienes que andar en problemas de juicios con os seguros e tal. Despois que te entren a campos e que teñas que pagar o que che comen, porque sempre hai xente que po ganadero, o sea, para nós é beneficio cero. Mas ben temos que por carros do bolsillo. Pasa que como é un hobby, unha cousa, pois a non nos gusta, sabes? Eu fui criado en iso, eu tiño dous irmáns e non quero saber nada disto. En cambio, a mí, a cousa que me gustou, e tiño un rapaz que lle gustaba e que lle encantaba, e punto.